que ter tempo para poder imaginar e unha natureza que nos faga soñar. Hai que lembrar o pasado para ter oficios únicos. Hai que ter unha marca con garantía de calidade. Hai que ter as mans delicadas e a mente experta para integrar a tradición coas novas tendencias. Hai que ter moita personalidade para ser inconfundibles. Hai que ter artesáns que sean artistas para ter ideas únicas que marcan a diferenza. Hai que ser un experto para tecer con calquera material. Hai que estar orgullosos da nosa cultura, que é un exemplo de produción sostible. Hai que ter moito talento para ver novas oportunidades nos oficios de sempre. Porque temos ideas, recursos, calidade e innovación, inviste na nosa terra. Costa da Morte, o que hai que ter.